Augas de Galicia recoñece agora a comisión por parte da empresa que explota o complexo mineiro de Sanfins dunha infracción grave pola vertedura de auga procedente da mina, con elevadas concentracións de metais pesados, entre os que se atopan cadmio, cobre ou zinc. Por esta razón imponlle unha multa de 180.000 euros. A nova foi aplaudida dende as diferentes entidades e colectivos sociais que se agrupan ao redor da plataforma contra as verteduras da mina de Sanfins, que dende hai anos ven denunciando a situación. Aínda así, para eles a sanción non é de todo satisfactoria. Botan en falla a imposición por parte da Xunta das medidas cautelares que reclamaban para evitar a continuidade da contaminación, incluindo o taponamento das galerías de drenaxe e o selado das labores en superficie, para minimizar así a entrada de auga. Dende a plataforma advirten tamén que a empresa, cuxa titularidade real se descoñece dende o pasado verán, está aparentemente desaparecida, pois nin tan sequera presentou alegacións fronte á proposta de sanción por parte da Xunta. Por este motivo e ante o risco de fuga, exixen á Xunta que impoña de inmediato as fianzas necesarias e aplique o canon de control de vertidos para garantir que se leven a cabo as actuacións necesarias para impedir a continuidade das verteduras, así como a restauración da zona afectada polas presas de residuos mineiras abandonadas.